Partido Popular e Partido Socialista acordan a creación dunha comisión pro estudo dunha modificación estatutaria na Mancomunidade do Salnés. As dúas forzas maioritarias votaron a favor desta proposta no pleno extraordinario celebrado onte. Hai que crear unha comisión de traballo formada por distintos representantes da Mancomunidade, en a que tamén estén precisamente pois, o gerente da Mancomunidade, no que este a secretaria da Mancomunidade, e se consideramos algunha outra persoa que nos poida axudar a facer unha modificación dos estatutos para que nos próximos anos, nos próximos 25 anos, pois sexa unha mancomunidade pois eso, máis sólida, se cabe. Tamén Meaño Independente e veciños de Meaño apoiaron esta medida que naceu dunha emenda a un punto que levou o PSOE ao pleno. A proposta socialista era inicialmente modificar os estatutos propoñendo, entre outras cuestións, a presidencia rotatoria. E creemos que seguramente todos os concellos en algún momento determinado poden presidir a mancomunidade, pode haber vicepresidencias, presidencia dun partido, vicepresidencia de outro, fan outras mancomunidades aquí da contorna ou de preto de nós e están a funcionar realmente ben, pero que tamén creo e tamén creemos que isto hai que facelo con consenso. PP e PSOE desvelaron onte que David Castro e Marta Giraldez mantiveran un encontro discreto no que acordaron apostar pola vía do consenso na mancomunidade. Se esa proposta da que falamos, presidente, se mantén, pois nos estaríamos de acordo e creemos que é o máis beneficioso pois, para todos os concellos da comarca e, por tanto, tamén para a mancomunidade, porque o que todos queremos é que este órgano funcione ben e volver, como dixemos no último pleno, pois a esa senda do consenso. Evidentemente temos que traballar todos e ao mesmo tempo pois, con personal técnico, porque nos entendo que farán falta distintos informes técnicos, etcétera, e aparte cada un dos concellos pois, tamén ten que aprobar, por suposto, nos seus concellos e a partir de aí pois, sacar un documento pois, que sea de futuro. A moción socialista foi aprobada, pero non de xeito unánime. BNG e Esquerda Unida optaron pola abstención. A broma de hoxe dos dous plenos extraordinarios que os da feira e os do mercado trouxestedes aquí, costalle aos veciños da Mancomunidade do Salnés 3.320 euros. Esa é a broma que traen vostedes aquí. E nós non imos participar deste ciclo. E xa non digo nada máis porque isto é unha auténtica feira. O que si logrou esta presidencia nestes 5 meses pois, foi convertir casi nun circo este órgano. E digo porque comenzamos con un pleno pois, unha moción de censura a cambio de compra de votos. Despois pasamos a non convocar os órganos pertinentes. Onte, ademais, tomou posesión a nova representante de Meaño no pleno da Mancomunidade, a concelleira do Partido Popular, Belén Mosteiro.